Ola a todos, nun dos alalás anteriores estivemos aquí na zona da Ulla para falar dun instrumento propio, a requinta. Tanto éxito tivo aquel programa que moita xente nos escribiu correos e mails para preguntarnos máis características sobre este instrumento, sobre a súa historia e sobre os grupos que aínda agora fan posible que a requinta siga soando. Decidimos compracelos e volvemos ata aquí, ata a zona da Ulla, neste caso, o lugar de Xián. Xián é o lugar que lle dá nome ao grupo que imos coñecer esta noite, un deses grupos de requinteiros novos que se dedicaron a investigar, a recoller e a recuperar todo relacionado ca requinta, desde o repertorio ata o espírito festeiro que sempre tiveron os músicos daqui, da zona da Ulla. Así que esta noite volvemos a ter festa con requinta e cos requinteiros da requinta de Xián. Para situarnos ben, temos que ir ata o concello de Boqueixón, a parroquia de Lestedo, porque foi neste lugar onde se formou a Requinta de Xián, unha agrupación que naceu ca firme intención de rescatar o esplendor que tiveron noutrora a requinta e os requinteiros. Porque nestas terras dominadas polo pico sacro, as estrelas de todas as festas eran os requinteiros, sobre todo na primeira metade do século XX. Grupos como a Requinta de Carcacía, os Cristóbos de Arnois ou os Airiños da Ulla, que tocaron case ata os anos 70, percorreron as romerías e bailes dunha ampla zona xeográfica bañada polo río Ulla. Daquela no mesmo grupo convivían gaitas, requintas e percusión, pero curiosamente aquí o prestixio levaban os requinteiros que se converteron nas figuras de todas as festas. Pero como moitas tradicións, tamén a da requinta foi esmorecendo e acabou por desaparecer. Un día, un mestre gaiteiro chamado Enrique Montero comezou a investigar, publicou un estudo sobre a requinta e mesmo formou unha agrupación, a Requinta da Ulla. Esta foi a primeira, pero despois viñeron outras. Unha delas, a Requinta de Xián, naceu cando Pablo Carpintero chegou a dar clase a Lestedo. Partindo do traballo que fixera Montero, estes mozos seguiron investigando, recollendo e recuperando material para que a requinta continúe soando polas terras do Ulla. Un pínfano, é máis pequeniño, é moi parecido, pero o que pasa é que ten menos partes e sona moito máis agudo, non é moi diferente. O sea que o pínfano distínguese da requinta en que é máis pequeno? É máis pequeno, sí. Os pínfanos son instrumentos, mira, como este, por exemplo, o que pasa é que este é moito máis rústico. Este está feito aquí. Este ten chaves, este non? Claro, porque este está feito en París. Claro, comprábanos nas tendas, son pínfanos de orquesta sinfónica, por exemplo, ou de banda. Estos facíanos aquí os artesáns de aquí e vendíanos nas feiras para os rapaces. Claro, iba a decir, uns facíans, digamos, para músicos e outros para xogar, prácticamente. Ou para músicos tamén, o que pasa, a única diferencia é que uns son importados e outros son feitos na casa. Tamén os había así, como estos feitos no taller de Riobó, así con chaves e todo, que os encargaban tamén. O mellor levaban un pínfano como este, porque claro, antes acceder a unha tenda non era tan fácil. Se Riobó era o lugar do que saían as mellores requintas a comezos do século XX, ata ali nos diriximos. Daquela vivía aquí, neste lugar da estrada, Antonio García de Oca, un artesán de gaitas de moito renome. Foi el que enviou as posibilidades armónicas que tiña a requinta para que puidese tocar ca gaita. Do seu taller saíron prácticamente todas as requintas que se tocaron na zona da Ulla. O mellor é que o taller segue en activo e que o podemos ver case tal e como estaba daquela. E os artesáns que agora traballan aquí seguen mantendo o bo facer e a dedicación que lle poñían os seus antepasados. Eu creo que saliron todas as requintas. Deberon nacer aquí. Eu creo que sí. Deberon nacer.
que a requinta ven deste taller. Nós, polo menos, todas as requintas que temos, todas excepto unha que fabricou un señor pois, na súa casa, o resto saliron deste taller. Que foi o teu bisavó ou o teu tataravó? O teu tataravó. Deulle Isabel II un diploma porque foi expoñer a Madrid, expuxo unha gaita fabricada aquí e deronlle un diploma conforme eles estiveron na exposición e aquela gaita fora premiada, non? Seguro que o tataravó de Xaquín guardou aquel diploma que lle dera a raíña como un tesouro, pois do mesmo xeito, co mesmo cariño, se conservan no taller as primeiras ferramentas coas que aquel artesán lle daba forma á madeira. Ferramentas que agora son xoias, como este torno primitivo chamado de vara ou de pedal. Deste xa non queda. Aí está. Colocas a correa aí. E Joaquín garda tamén unha cousa que eu creo que é un documento impresionante que é un libro de notas, verdad? Que gardas do teu... De quen é? Do teu tataravó? Do meu bisabuelo. Do teu bisavó. É un documento impresionante. Ten nome das gaitas, Tumbal, por exemplo, aparecen aquí. Ten medidas, verdad? Ten medidas das diferentes gaitas para re... E aí tes apuntado pois, os encargos que lle facía, e aparece xente moi coñecida, como o gaiteros o Perfecto Feijó, o Faustino Santalices, e toda a xente de por aquí da redonda que lles encargaban gaitas, claro. O tempo pasou e todo canto se aprendeu neste taller foi pasando duns aos outros ata esta, a sexta xeración de artesáns de Riobó, que herdaron as técnicas, os trucos e os segredos para conseguir que un anaco de madeira se convirta nun instrumento de son maravilloso. Co xirar do torno e co traballo meticuloso feito coas mans, lograron que as gaitas, pínfanos e requintas que foron saindo daqui durante anos mantivesen un son inconfundible, un son que logrou atraer as figuras máis poderosas da música tradicional. Toda a evolución das frautas que hai, até lá hai que noulla, desde as frautiñas estas que se facían pois cunha cana, ves? Simplemente furando unha cana cun ferro quente ou si, dunha vasoira, por exemplo, que é unha flauta moi primitiva, pois que pois de idade media ou antes seguramente. Despois frautas de buxo, sin chaves, ves? Como esta é moderna, pero bueno, as antigas son iguais, teñen 3 pechos, simplemente, e despois xa as frautas, pois, frautas cunha chave, por exemplo, como esta, como a requinta. É dicir, que temos toda a variedade nesta zona. E despois, nesta zona aparecen tamén frautas como aparecen no resto de Galicia, frautas destas grandes, pois de finais do 19, de 5 chaves. Escoitei que a requinta tiña que ver cos franceses, co camiño, bueno, un pouco de todo, non sei exactamente. Que opinas? Eu que opino? Pois eu non o teño tan claro. O que sí que é certo é que interiormente as requintas parecense moito ás primeiras frautas barrocas que se fixeron en Francia, alrededor do 1700, polo deseño interior, polo cono que teñen. Moitísimo, moitísimo. Están no mesmo rango, digamos, o burato de dentro é moi parecido ás primeiras que se fixeron no 1705, máis ou menos. Pudo ser que a trouxeran, non que a trouxeran físicamente, senón que ao mellor os artesáns de aquí viran en algún momento unha flauta como aquela e lles parecera boa idea e a copiaran. Bueno, o camiño, desde logo, era unha vía de... O camiño é... Chegaba de todo, polo de ida e de volta, De ida e de volta, Quen sabe se os franceses copiaron a flauta de aquí? Vai ter que saber, dicir... Quen non sabe? Quen sabe se requinta veu ou foi? O caso é que pasou por aquí e que artesáns como a Xaquín e os seus antepasados fabricaron moitas e boas, sobre todo na época dourada, que foi desde os primeiros anos de 1900 ata a Guerra Civil. Tras a guerra, algúns grupos continuaron, pero xa nada era igual. A requinta perdeu protagonismo e no taller de Riobó tiveron que adaptarse. En poucos sitios, digo eu, se atopa un taller que teña tanta tradición e así tanta productividade, porque gaitas desta... Nós temos atopados este mondoñedo, gaitas de aquí, deste taller. Efectivamente, en Riobó volveron as orixes á fabricación de gaitas, porque as últimas requintas tocaron ata os anos 70, despois desapareceron. Na actualidade hai xa varios grupos de requinteiros, pero non son dabondo para manter un taller. A requinta, primeiro, que hai pouca venta de requintas. E ao ver máis venta de gaitas, sempre tiras pouco máis. Claro. Traballo hai. Hai, pois, 50 anos que houvese por aquí no Ulla 15 grupos ou 20 grupos activos. Ahora mismo que somos 3, claro, a diferencia é moi notable. Sí, e despois a duración dunha requinta, iso é... Claro, sobre todo se está ben feita, non? E está ben cuidada. E se está ben cuidada. Hai que facer os instrumentos que non duran tanto. Sí, o tema é máis verde.
Intento cuidar as cousas antigas que vou atopando por aí, que son bastantes. E, bueno, está ben mirar polo vello, non? Como pola música, pois tamén mirar polos aparellos antigos. Este é Santi, un home que lle pon empeño a todo canto fai. Por iso o día que, digamos, tropezou con Pablo Carpintero e xuntouse a fame ca gana de comer, Santi tocaba na banda de gaitas, pero cando xurdiu a idea de formar un grupo de requintas, para el comezou unha nova viaxe musical, un percorrido polas aldeas, polas casas, buscando os que foran os músicos da zona da Ulla. Collino con moito cariño porque sabía que estaba facendo un traballo importante para o grupo. Nun ano e medio, pois conseguín visitar a todos os músicos vivos que participaran activamente en grupos de requinta. E agora pois dispoñemos dun material que é como un tesouro para o noso grupo. Para entender mellor este traballo que fixo Santi, ímolo acompañar, acordádevos de que falamos dun grupo chamado Airiños da Ulla? Pois esta é a casa dun daqueles músicos, a de José Tiburcio Brei, coñecido por Orosa. El era un dos gaiteiros desta formación que chegou a ter moita sona. Mirade que porte tiña. Orosa lembra como se fose hoxe cando os airiños tocaban todo o día sen repetir ningunha pieza. Bueno, estamos aquí con un dos músicos máis vellos que participaron nunha das requintas. No, bueno, máis vellos non, que xa son máis vellos, pero por eso hai 46 anos que anduven tocando. Cheguei tocando... Pero dígame en que ano empezou a tocar vostede cos airiños? No ano 50. No 50? Sí, señor, no ano 50. Antes de andar na gaita, eu estudiei unha música. Cheguei a lección 28 da segunda parte, das semicorcheas. E hai unha xe de músicos por aquí arriba, ainda non saben unha parte inteira. Facer unha gaita, que ves con nós tocare, que ganamos 100 pesos cada día. Cada día íamos tocar 100 pesos. E fixeron unha gaita, un fulano que vía aquí, traballaba ben, por 30 pesos. Estas mans agora enrugadas polo paso do tempo movíanse polo punteiro dándolle alegría ás notas. A gaita a carón das requintas e da caixa animaba un ambiente e facían mover os pés. Pero un día Orosa tivo que deixar a música, non lle daba cartos de abondo e tiña unha familia que alimentar. Ao marchar el, o grupo Airiños desfíxose. Desde entón, as notas levas na cabeza, no corazón e de cando en vez, aínda lle rebulen polos dedos, como nos mellores tempos. Pero que nos viron entrar tocando 6 homes, unha pieza que chaman Portugal, ten un redoble de caixa, eso é unha maravilla. E tocando daquela maneira, eles só coiron tocar, bueno, acordalle como sonaba esa peza? Marcharon, acordou. Pode tarareárnola aí ou subiárnola? Home, la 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 bara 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 pam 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 parara tan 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 darero la ra re ro ra la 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 don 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 a caixa ra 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 a caixa ra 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 don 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 ra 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 la ra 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 la ra ra ro la ra ra don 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 la ra don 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 pam para para pam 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 para eso era a caixa, as caixas que facían ese traballo, pero había que tocar na gaita. Teño atopado vellos que lle teñen caído vaguas recordando aqueles tempos, non? Que outras curiosidades e anécdotas recordastías relacionadas cos grupos antigos ou cos da hora? Hombre, pois máis ben quedome cas anécdotas relacionadas cas emocións esas que lle sacamos aos instrumentistas deses grupos, non? Por exemplo, un día que fomos onda Juanito, que era o bombeiro dos Airiños da Ulla, non? Bueno, decidimos poñerlle a grabación do primeiro disco da Requinta Ixián, non? Sí. Entonces, a ver que lle parecía. Entonces, puxámoslo o disco, o señor quedabas así escoitando, e non dicía nada, non? Pero era unha peza que tiña un solo de requintas. Entonces, antes de vir o solo, xa saltou el. Ahora entra Gestoso. Pobre. Estaba vivindo aqueles momentos outra vez, vamos, estaba como no Santiaguiño do Monte tocando cos outelos de lao, cos campaneiros. Pero é un gustazo, non, Santi, claro, ver eso? Sí, sí. Debeche pasar así algo así por dentro. Sí, sí, sin duda. Era unha grabación que non era deles, era nosa. Bueno, pois el asimilouna como así fora del. O sea, que unha satisfacción, entre outras cousas, non? Porque estar facendo o traballo ben.
cando estaban en plena moda, non sei, nos 20, nos 30, nos 40, como eran aquelas requintas, Santi? Bueno, mediante o traballo que fixemos o grupo, pois temos documentado que a requinta xa ven desde 1905, por exemplo, non? Que había aqueles requinteiros tocando solos, cando saían co gando, cando había a malla. O sea, ao principio dos tempos os requinteiros tocaban solos. Sí, eran requinteiros solos. Despois xa se uneu unha gaita, era un requinteiro e unha gaita, e posteriormente xa serían dúas requintas e unha gaita. E a partir dos anos 20, cando os outelos puxeron de moda tocar a dúo, pois foi cando xa empezaron as requintas a tocar con dúas gaitas tamén. Daquela os requinteiros eran as estrelas por encima do gaiteiro, neste caso. Sí, na Ulla polo menos era un músico creo que máis famoso, máis considerado que o gaiteiro. Os da requinta de Xián recolleron o testemunho de algúns vellos músicos, outros desgraciadamente xa non están. Iso sí, quedan os familiares, como a señora Carmen, por exemplo, que garda recordos e imaxes e mesmo lembra o xeito de tocar tan especial de seu avó, Manuel Dios Romero, o Romeriño, unha das estrelas da famosa requinta de Carcacía. Era o grupo dele. A do grupo, sí, o grupo del, sí. E fíjate esta postura que ten, pois ele nada lle enseñou. Eso saleu del. Era o que... Ele era o que levaba o peso do grupo, O peso do grupo. E cando empezaba a tocar, facíalle así ao pé, pum, ala. Xa empezaban todos a vez. Sí, era o máximo. E cuidado, que a veces iba a tocar, e antes de ir xa deixaba un carro de molime pañado. Eses eran outros mundos. No portal de meu sogro encerraron os cans e saleu miña sogra cunha tranca na man. Cunha tranca na man, co zapato no pé, ela quéreme mal, eu ben sei por qué. E isto era no Centro Gallego en Cuba, mira, que foi no 27, ves? No ano 1927. El que fixo alá en Cuba, de que traballou? Cantinero. Cantinero, foi? Sí, era cantinero. De lá veu enviciado no café. Bueno, pero a requinta, mira, ahora tocádela de maravilla todos. Pero a dulzura con que ele tocaba, eu non lle oio a nadie. Ele facía esa requinta, facía dela o que é imposible explicar. Tocaba moi ben, moi ben. Moi ben. No seu país. Como eran as actuacións das requintas? Como eran? Eran máis familiares ou iban a festas? Eran contratados para... Había de todo, había grupos que se xuntaban simplemente para o Entroido e para o Nadal, e despois había aqueles que tiñan certa zona na súa parroquia, na súa aldea, e xa se desprazaban varios kilómetros a pé para... eran contratados, digamos, non, para facer algunha festa. É un sitio de músicos, este. E instrumentos peculiares como o charrasco, non? O charrasco tamén é peculiar propio desta zona. Ulla, sí. Que é un charrasco exactamente? Un charrasco é técnicamente chamas un sistro. É un pau que leva soallas, que leva ferreñas. Hai non sei moitísimos sitios de España, pero dese tamaño non. Hai charrascos pequeniños así, que se tocan coa man. Din que ven de Exipto, asociado ao culto a unha deusa que era Isis, que era a deusa maternal, o sea, como a Virxe María, vamos, para entendernos. Sí. Exactamente, a Virxe María sustituiu a Isis por aí nos países onde foi o cristianismo, e aí usábase un charrasco no culto a esa... e iso está estendido por todo o Mediterráneo. Cando eran as máscaras ou en Navidades, pois había que facer correndo un instrumento deste que fixera ruído. Vamos, é unha construción bastante sencilla, con puntas, hai unhas ferreñas, as ferreñas teñen moito mérito, están feitas porque están feitas a mao. Ai, sí que son, de que serán? Pois de latas do que se aproveitaba. Encontraste a tía ou alguén che pasou, alguén da familia? Isto sempre estuvo tirado polas casas. Eu destrocei máis dun serrón destos. Chámase serróns, mirade que bonito é. De pequeniño, pois xa destrocei máis dun, antes de... Tes constancia e acordaste perfectamente de romper os cuantos serróns. Como se toca isto? Pois, basicamente, con un pum e un ras. Quedounos clarísimo. Un pum e un ras. Como era? O pum primeiro e o ras. Xa pode ir de Entroido? Perfectamente, sí. Ti como te sintes ben acompañando a gaita, a requinta?
Home, a mí gusta moito tocar acompañado, porque isto solo, pois... Non sei eu. Pois nada, pedimos compañía. Sí, vamos a pedir a ver, unha vamos a requinta. pedir un requinteiro. Un requinteiro? Sí, sí. Non queremos celos, A ver, que entre un requinteiro. Os requinteiros que aquí sempre foron as estrelas, Xavier? Pois ala, requinteiro, o do requinteiro e do charrasco, veña. Como lle vai a requinte de xián de pasta? Bien. Oh! Bien. E o primeiro tesoureiro que non se queixa. Porque actúa muy bien y vamos teniendo actuaciones. Si antes eras músico tamén, non? Tocabas? Sí. E por que non tocas ahora? Bueno, tuve un percance, entonces Bueno, no. ahora encargaste da outra caixa que está ben tamén, non? Nas requintas de antes non había mulleres, Rosa. Non, en casi ningún grupo de gaiteiros había mulleres. Do papel das mulleres temos falado en algunha outra ocasión, que estaba máis ligado a O campo, a casa. Si, as festas non... As festas sí, pero despois de traballar. E como te manexas? Ben, sempre fun medio macholo. Decía a miña abuela, si, ti eres un macholiño, vante chamar macholo. Porque sempre anduven con homes. Dito así, Rosa. Si os sacamos de contexto, querida Rosa. A requinta era además ser unha, digamos, unha originalidade, digamos, da zona da Ulla, pero hai outras tradicións propias da zona. O entroido daqui, aparte dos xenerais, pois na parroquia del Estedo, pois era moi xenuíno que iban un grupo de charrascos tocando diante e outros iban barrendo as eiras, non sei se era para botar fora os espíritos, non sei exactamente a función que tiñan, pero chamabanlle barrer as eiras cando entraba a parranda do entroido. Se sigue celebrando a feira. A feira, sí, exactamente, a feira do 26 do Nadal, que era unha das feiras máis importantes, eu creo que da comarca, incluso das de zona, de toda Galicia. Sí. Por fotografías eran unhas feiras moi importantes, onde había gando, onde a xente iba pois a vender os ovos, pois era unha feira onde se vendía absolutamente de todo, roupa, ovos, gando. Donde se bailaba, donde se tocaba. Tamén. Como se vos pode contratar? Canto cobrades? Tesoureiro? Cobramos pouco, tocamos moito e non hai problema ningún a ir a ningún sitio. Dicía Xavier que os da requinta cobran pouco e el de asuntos de números sí que sabe. Por algo é o presidente da mesa de prezos que, para entendernos, é a que establece os prezos no mercado de leitóns, galiñas e coellos en función da oferta e da demanda. Un lío de números, vaya, que nós quedámonos de momento ca súa faceta de requinteiro e a súa aportación ao traballo de investigación e recollida. Porque para estes músicos o importante de que este instrumento soe de novo é que co seu son recupérase tamén un anaco da memoria das terras do Ulla. Pois que existe xa material grabado e existe un estudio, creo que bastante pormenorizado da requinta das formacións e que eso está feito e agora xa non se vai a perder, porque xa está publicado. Eu creo que eso é un traballo pois de referencia para a música galega. Xa o vistes tocando, pero agora queremos que coñezades a este home, é David. David é carpinteiro de profesión, unha desas persoas ás que lle encanta o seu traballo, aínda que agora non lle poida dedicar todo o tempo que quixera. David é un home da Ulla, adora o lugar no que vive, as tradicións, as lendas, as bellas historias que lle conta aos seus fillos, historias que falan do pico sacro e da raíña Lupa que dominaba estas terras, das cavernas, dos dragóns, de furados e pasadizos, dos mouros e dos tesouros que agochaba a montaña, historias que David escoitou desde neno. Dinse que tamén nas covas do pico existía un dragón ou unha serpe moi grande que os mouros en tempos moi antergos agachaban aí o ouro que tiñan e que a serpe e os dragóns que os defendían. Hacia aquela zona de alá está Puente Ulla. Dice que un dos buratos que hai feito que chega xustamente a debaixo da ponte do río Ulla, que dá xustamente os mouros cavaron ese burato para fuxir polo río. E a zona da Ulla era a zona agrícola, zona de palleiros, zona de mallas, zona de todas esas cousas, verdad? Sí, eso, bueno, eso perdeuse todo. Mira como cambiou, conto, porque estou mirando alrededor, vexo urbanizacións, o pobre pico sacro que teñen aí xa medio furado, non?
O pico sacro, pois sí, as minas, as canteiras esas de Sabaresos, pero bueno, eu recordo como íbamos ao pico sacro andando, como facíamos aquelas comidas campestres, carromerías, antes eran todas campestres, e comía toda a familia ali, ibas ao pico sacro, por ali arriba, e vías moitas bestas soltas por ali que comían toda a maleza do pico sacro, e así non había incendios, que o pico sacro recibiu moitos incendios durante estes últimos anos. Na súa viaxe musical, os mozos da Requinta de Xián aprenderon moitas cousas, algunhas persoais, seguro, e outras que plasmaron para todos nós nos traballos que publicaron sobre este instrumento fundamental na zona da Ulla. E como sabemos que en media hora de programa non podemos dicilo todo e que hai datos que vos queredes saber, recomendámosvos a páxina web da Requinta de Xián. Nela podedes informarvos sobre a requinta e sobre a convivencia deste instrumento con flautas e con pínfanos. E mesmo podedes ver imaxes de algunhas tradicións propias da zona e que xa están desaparecidas. As mallas, por exemplo, ou as tradicións do entroido, nas que as máscaras entraban nas eiras precedidas dos famosos xenerais e correos. Imaxes de traballos e de festa, de música e tradicións, porque houve un tempo no que, como nos contan os da Requinta de Xián, todo estaba mesturado. A partir dos 50, creo eu, máis ou menos 50 e pico, empezaron a decaer hasta que os Airiños de Ulla xa deixaron de tocar, que foi o último grupo. O señor Orosa... O último grupo, os Airiños de Ulla. Sí, foi o último grupo tradicional. Despois xa viñemos os folclóricos, os que intentamos recuperar algo, pero xa... Bueno, somos folclóricos, tamén somos tradicionais, porque seguimos facendo as festas tradicionais, pero, bueno, somos grupos folclóricos. Os tres grupos folclóricos que houve, pois, a Requinta da Ulla, de Quique Montero, despois viñamos nós, despois viñeron os da Gaita de Sarandón, e agora, últimamente, os da Laxeira. Pero temos que estar contentos, que somos tres grupos xa. Pero, ademais, houve un momento de silencio, efectivamente, non? Desde que se desfixeron os grupos das Requintas, hasta que viñestes vos, os folclóricos, e cando viñestes, cal foi a parte máis difícil de recuperar, de investigar, non sei, o repertorio? Tiña repertorio propio a Requinta? Sí, ten. Ten repertorio claro, propio. É que a Requinta diferenciase tamén, é un tipo de frauta, digamos, especial de aquí de Ulla, que se diferencia polo xeito de tocar, porque acompaña as gaitas e ademais porque ten un repertorio propio dela. Eso vai incluído na palabra Requinta, claro. Ten unha serie de pezas que se conservan aquí, que son propias, moitas delas para tocar con requinta, incluso hai pezas para tocar só con requinta, que as tocaban só coa requinta, e iso é propio dela. Comentaches que os grupos de requinta tiñan unha estructura, digamos, semellante á sociedade do momento. Home, son grupos machistas, non solo homes, por exemplo, son grupos nos que a sociedade... Pero son case todos os grupos, os gaiteiros tamén era igual, non? Home, ao final reflexamos a sociedade de algún xeito, sempre.